para rematar vamos a dedicar esta última canción a dúas pequerrechas que, polo creandes ou non, empezaron fai 2 semanas, que son Sabela e Antía. Antía todavía empezou outro día na escola, por primeira vez. Pero, oye, viñeron a ensayar 2 días, e como se aprenderon as 3 cancións, como podes comprobar, deixenos vir, oye, da gusto, Mira que rápido aprenden estas alumnas. E a Sabela, nin con pandereta ensayou, está facendo hoxe por primeira vez, e xa o ten clavado solo de miralo, Quen nos dera nós, verdad? Volver atrás xa non, pero ter esa memoria sí.